estando el nun 3 días que estivo na cárcere condenado a morte. Escribimos aí. O poema titúlase Espiritual. E di así: ficais mañá, cando a miña mirada non abrolle na luz, como cativa mapoula de auga, veña a soidade. Pero hoxe canto en libertad, e mentres canto non estou isolado, que o corazón vai comigo e con il falo. Beberei a paisaxe nun amencer de lirios, as campanas do mar nos ventos fuxidíos, cada intre un paxar, cada pulso un latexo, unha espada de chuvia cortando a frol do vento. Nin as olladas torbas, nin os beizos esquivos, nin as voces nemigas, nin os homes cativos. Vivirei como o lume encendido na noite, terei cumios de estrelas, cantarei para os homes. Estou comigo mesmo, o corazón é quen manda, e eu obedezo.